Nace una coruña, ten 28 anos e está considerada como unha das 10 mellores contrabaixistas do mundo. Falamos de Uxía Martínez Botana, formada na Sinfónica de Galicia, e nestes momentos contrabaixo principal da Filarmónica de Bruxelas. Escoitámola na última actuación en Galicia xunto coa Sinfónica. A crítica especializada da revista No Travel fala dela como unha das 10 mellores contrabaixistas do mundo. Subliña a súa grande intensidade e a súa excepcional técnica. A revista xaponesa The Walkers nomeou na artista do ano. Ela fala de capacidade de traballo. Tener talento está moi bien, porque é algo natural, entiendes, pero non é suficiente, é totalmente insuficiente. Eu creo que para chegar a facer algo bien, pero realmente bien, tens que tener unha gran capacidade de trabajo. Formouse na Coruña, o Aveiro da Sinfónica. Os 14 anos tocaba na Xove Orquestra, os 15 foi suplente na principal. Aquí escoitamos no ano 2002. Aprendí a tener mucha disciplina, aprendí lo que era el mundo de la orquesta, aprendí a cómo tienes que prepararte, a ser tenaz, también a tener ambición y también a ser auténtico, a ser uno mismo, ¿no? Agora participa en proxectos de cámara, ofrece clases magistrais por todo o mundo e é a contrabaixista principal na Filarmónica de Bruxelas, unha orquestra de vanguarda na que se sente moi cómoda. Toca cun contrabaixo do 1800 emprestado por unha fundación nacional holandesa. Es mi marido. Es mi marido, sí, sí. Como no tiene un nombre, no tiene etiqueta, le recibió el nombre de English Lady, la mujer inglesa, porque es un instrumento inglés, pero es un poquito más pequeño que los bajos ingleses y tiene los hombros más bajos también. Estamos na era do contrabaixo, aquel instrumento relegado ao fondo da orquestra, neste século está a descubrirlle o mundo as súas fascinantes cualidades. El contrabajo gusta porque es un instrumento muy versátil, porque puede pasar del jazz al clásico, el clásico al contemporáneo. O sea, yo creo que la gente no se imagina lo versátil que puede llegar a ser, porque ha sido siempre un instrumento que ha estado considerado para estar al final de la orquesta, ¿sabes? Allí haciendo solo eso y punto. Elegante, áxil, interesada pola música contemporánea, ten 28 anos, naceu na Coruña e pode ser un dos grandes nomes de interpretación neste novo milenio.